¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos, boas tardes a este espacio de debate, de tertulia que é Vigo a Debate. Nesta ocasión imos falar das letras galegas, da literatura no idioma propio de Galicia. Para iso acompáñanos Inma López Silva, escritora. Que tal? Hola, ¿qué tal? Francisco Castro, director xeral de Galaxia. Que boas tardes. Boa tarde. Antonio García Teijeiro, Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil en galego. Bueno, Premio Nacional. Neste caso, obviamente, por Poemar o Mar, escrito en galego, e Manolo Bragado, director de Xerais, da editorial Xerais. A todos moi boas tardes. Dicíamos que íbamos falar das letras galegas, ¿no? Da literatura galega. Xa sei que a pregunta é a máis difícil de todos, somente se facela, poderemos estar falando aquí unha hora ou todo un día, ¿no? Pero cal é a situación, na vosa opinión, e brevemente resumindo, da situación da literatura en galego, das letras galegas? Francisco. Bueno, a situación da literatura en galego é excelente. A nosa literatura, que temos un recente Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil, Antonio García Teijeiro, e xa van uns cantos. A situación da nosa literatura é excelente, é unha literatura que está á altura das literaturas de toda a nosa contorna. Temos moitísimos exemplos de literatura de alta calidade. Outra cousa é se a pregunta pretende investigar cal é a situación do mercado da literatura galega, da edición, do mundo das librerías, etc. Pero que a nosa literatura é unha literatura respetada dentro e fora das nosas fronteiras, cada vez máis traducida, polo tanto, absolutamente de alta calidade. Por que pode haber esa dicotomía entre o nivel da literatura e a situación dun mercado, dunha masa crítica que non é tan importante como o mellor debería ser para de leitores? Bueno, porque eu creo que en realidade a responsabilidade non é da masa crítica, non? A responsabilidade probablemente ten moito máis que ver coa acción institucional e os apoios ou non á literatura escrita en lingua galega e a todo o que conleva a literatura escrita en lingua galega, é dicir, apoios de proxección exterior, apoios ao propio mercado editorial, apoios aos propios lectores e lectoras que moitas veces tamén necesitan incentivos de moitos tipos. Entón, eu creo que en literaturas como a nosa repartir responsabilidades como se podería facer en literaturas normalizadas pois non funciona porque vivimos nunha situación cun conflito lingüístico, vivimos nunha situación cunha lingua minorizada despois de moitos anos, nunha situación na que os prexuizos sobre a cultura funcionan de forma moi distinta que noutros contextos e polo tanto compren accións que non sempre se levan adiante. Máis complicado todo é se ainda por riba un escribe poesía, non, Antonio García Teijeiro? Bueno, pois sí, precisamente en función de todo o que se dixe aquí, temos unha poesía en galego verdadeiramente excepcional a todos os niveis, con xente que está rompendo moldes, que está facendo cousas verdadeiramente fermosísimas. Pero claro, eu creo que o problema é social tamén, é o problema do idioma. A situación do idioma é o mesmo que da situación da literatura, é dicir, o idioma seguimos loitando contra moitas barreiras, seguimos nunha situación de bastante indefensión e incomprensión, de non é nada, a mí pásame que visito moitas librerías, ver como cando se pide un libro e a libreira di en galego, en castelán, por suposto en castellano. Esa pouca valoración do noso idioma, independentemente de cosas que xa dixo Ima, que estou totalmente de acordo con ela, pois bueno, é o que nos leva, pero poesía en galego faise impresionante, o sea, boísima, dun nivel altísimo, e bueno, pois de todos os xeitos non deixa de ser a nai xunto co teatro, quizáis a nai, diga, a filla pobre da literatura. Co gallo da exposición do Pergamiño Vindel tiven a oportunidade hai un par de días de entrevistar o conselleiro de Cultura, Román Rodríguez, de quen depende Política Lingüística. Preguntaba yo precisamente por iso, por a perda de galegofalantes, e el me contestaba que estamos no momento da historia en que máis persoas coñecen e dominan o galego, outra cosa que fixera no seu ámbito privado. Acabamos de escoitar aquí como vos relacionades un pouco tamén o tema da lingua co tema da literatura, si se comparte ou non, por exemplo, Manolo, esa lectura que se fai dende a Xunta. Hai moita xente que coñece, pero ben é certo que estamos perdendo galegofalantes, e se isto influe ou non influe na literatura para hai un feito obxectivo, é dicir, que foi que no ano 2009 se estableceu un novo marco para a utilización da lingua galega no sistema educativo. Produciuse un retroceso moi acusado do emprego da lingua galega por parte das
das novas xeracións, por parte dos pequenos. É dicir, hoxe o que está sucedendo nas novas incorporacións de alumnos e alumnas na educación primaria é verdadeiramente dramático. É dicir, prácticamente apenas chega o 15% os picariños que, cando se incorporan a primeiro de primaria, teñen algunha noticia do idioma galega no ámbito escolar. E isto, indudablemente, provoca un efecto que pode ser definitivo. É dicir, no momento que se rompe a cadea da transmisión xeracional, é dicir, unha lingua está abocada inevitablemente a súa desaparición en un período ou noutro. Eu creo que esta situación dramática que vive a lingua afecta a percepción da propia lingua que ten o conxunto da sociedade. E a pesar de que no ámbito da edición temos unha mala saúde de ferro, que creo que é un pouco que pode definir ese paradoxo de que contamos con unha gran literatura, con un mundo da creación verdadeiramente extraordinario. Aquí as autoras o demostran. Sin embargo, o noso sector, o sector da edición, cada ano ten unhas cifras máis preocupantes. Diminuímos, acabamos de coñecer os datos da panorámica de edición de libros en España do ano 2016, e o galego é a única lingua que diminúe no seu número de títulos, mentras que os libros editados en castelán e éuscaro aumenta, e aumenta fundamentalmente por o proceso de digitalización que se está cometendo e que no caso de Galicia vai moi atrasado, por poñer un caso. Hai moita diferencia o que ten acontecido, por exemplo, en Euskadi ou en Cataluña, precisamente por iso vos vedes que son as outras comunidades, os outros países onde hai dous idiomas, onde a xente é bilingüe. Notades que efectivamente hai moita diferencia o que acontece no País Vasco, o que acontece en Cataluña, comparado co que acontece en Galicia, tanto a nivel editorial como a nivel de creación? Sí, creo que Manolo acaba de empezar a enunciar iso, non? É dicir, este ano presentouse ese informe da Federación de Gremios de Editores de España con moito triunfalismo, ademais, e os grandes titulares que saliron en todos os xornais foi a mellora, así como moi escandaloso, non? A mellora... O libro sae da crise. Sí, o libro sae da crise, a mellora e tal, claro, pero nos... Manolo e eu, que temos que xestionar dúas editoriais galegas, vamos a ver, a parte que nos interesa, e o que vemos aí é que sube en éuscaro, bueno, en castelán, sube en éuscaro, sube en catalán, e, sen embargo, nos non subimos, non? Entón, claro, aí xa hai unha primeira diferencia, e que ten que ver co que Antonio enunciaba, e tamén Inma, que é a valoración social que hai da lingua, e logo a ausencia absoluta, eu sempre o digo igual, a ausencia absoluta de preocupación da nosa clase dirixente. É dicir, eu podo imaginarme os políticos finlandeses absolutamente insomnes, imaginando que están perdendo a súa lingua propia, ou podo imaginarme a calquera dirixente con dous células neuronais activas realmente preocupados por perder bueno, sempre citamos a castelán, o único que non se non é dos demais, que é a lingua. Creo que ninguén perde o sono diante dunha tragedia como vivir e convivir con esa noticia diaria de que cada vez hai menos falantes da lingua propia de Galicia. É dicir, non estamos falando de que aquí cada vez se fala menos búlgaro, que sería interesante estudiarlo, ou que aquí cada vez se fala menos chipriota, non, estamos falando que aquí cada vez é un dato obxectivo, hai mapas sociolingüísticos que o demostran, cada vez está a falarse menos galego, e non hai, ou eu intuo que non hai unha gran preocupación na nosa clase dirixente. É unha obriga, neste caso do goberno galego, sexa quen sexa, porque é a razón de ser, en parte tamén do autogoberno. Debería ser, non, é que é. É que é, así está no Estatuto de Galicia. É dicir, moitas veces a nós, os que estamos na causa do galego, pois rifannos ou pretenden rifarnos dicindo que vos queredes facer, non, é que está no Estatuto. É dicir, están obrigados por lei. Non é que nos pidamos máis axudas á traducción, por exemplo, ou que pidamos máis apoio, pois eso, a promoción da literatura infantil e juvenil, etc. Non, é que están obrigados por lei a facelo, deben facelo. Eu quixera engadir unha cuestión que me parece moi importante ao fío do que comenta Castro, que contamos neste momento tamén con unha oportunidade que nunca houbo tantas persoas en Galicia que fosen competentes
para ler na súa propia Que o que se acolla a Xunta de Galicia, o que se acolla ao propio Conselleiro. É unha oportunidade que temos que ser capaces de activar. Temos que ser capaces de activar novos falantes e, sobre todo, de activar novos lectores para o galego, porque hai, digamos, unha competencia pasiva, lóxicamente adquirida no sistema educativo, porque así está establecido nas finalidades do ensino obrigatorio. É dicir, que iso é unha cuestión que moitas veces esquecemos en Galicia, que o obxectivo que establece o noso marco curricular é que ao final do ensino obrigatorio todos os alumnos e alumnas deberían ser igualmente competentes en ambas as dúas linguas cooficiais, e desgraciadamente non se está conseguindo probablemente, pero ao mesmo tempo eso nos proporciona unha posibilidade que deberíamos, entendo, ser capaces de activar, e iso tamén, bueno, pues é un reto para o conxunto da sociedade galega. No, é importante o que acaba de decir, aparte de Francisco Castro, Manolo, non? O problema é o sistema educativo, e que temos que partir de aí, ademais. E eu, sinceramente, neste momento, malia todo o que se diga e malia os libros que se leen, a enorme capacidade que hai a nivel literario para os rapaces e rapazas, a verdade é que non estou nada satisfeito. Primeiro, porque non se motiva en absoluto dentro das institucións que a literatura estea presente de maneira auténtica, non simplemente de aparencias, porque estou farto da xente que vive de aparencias. Fan que fan, pero non fan nada. E despois, bueno, pois teño que dicir que aínda o galego non se dá dende o convencemento, pois que moita xente dá o galego a nivel, digamos, educacional, educativo, pois porque hai que dalo. Aínda se segue a dar moi mal o galego sen convencemento. Eu noto moito esas cousas. Non estou culpando disto a xente, hai moita xente que non é así, pero que tamén hai demasiada xente que é así. E entón, non se pode, decir, non hai moito nun colexio daqui de Vigo, dun barrio, invitaron a Ledicia Costas con un libro traducido do castelano, o sea, do galego. É dicir, foi un colexio de Vigo pois cun libro traducido do galego, para facelo en castelán. É dicir, tremendo. Eu sei do Correlinguas, unha cosa que é moi bonita, tal e cual. E moita xente vai aí, ese Correlinguas, e non falan en galego, pero queda moi ben dicir que o centro X e grego Z, pois isto vai. O sea, eu creo que falta, por suposto, un traballo serio a nivel institucional para que a literatura, que é fundamental para isto, a literatura e a lingua e a literatura, que aquí van moi ben selladas, vayan como teñen que ir. E por outra banda, un esforzo por parte do profesorado dentro das súas posibilidades de facer as cousas de outra maneira, porque eu ás veces sinto auténtica mágoa. Falta un pouco tamén de sentimento de pertenza, non? De querer o propio, non? O que sí que acontece, por exemplo, en Cataluña ou no País Vasco, onde a xente quere e defende máis o idioma e, por ende, tamén as súas letras, non? Falábamos antes de entrar aquí do Día das Letras Galegas, 17 de maio, é festivo. Por exemplo, o Día de San Jordi, o día en Cataluña, non o é. Eso permite que a xente este máis na rúa e menos na praia, por exemplo, non? E que merque libros, e que a festa do libro sexa efectivamente unha festa e que exista esa tradición de mercar un libro, comprar unha rosa tamén e regalalo, non? Cosa que aquí, festivo, ala, pa praia, non? E parece que falta ese impulso, a mí constame que dende as editoriais, os escritores, o mundo da literatura ten solicitado en moitas ocasións precisamente que ese día fora un día laborable porque axuda máis, non? Entendo, non sei se isto é así ou non é. Sí, o que pasa que eu creo que é un pouco querer enganarnos a nos mesmos, non? Eu preferiría que seguise sendo festivo o Día das Letras Galegas se as autoridades competentes investisen o que teñen que investir, que non son só cartos, sino tamén vontades en mellorar certas situacións, como se estaban comentando aquí. Eu creo tamén que, estando totalmente de acordo co que xa se dixo, eu creo que un dos nosos erros tamén como sociedade é depositar toda a responsabilidade da defensa da lingua e da promoción da literatura no ámbito educativo. Eu creo que eso é certo,
pero creo que é unha arma de dobre gume que se pode volver na nosa contra, porque unha lingua non só se sostén do ensino, e unha lingua se sostén tamén de que se use en ámbitos que parece que deste xeito teñen a excusa para non empregala. A mí gustame especialmente cando vou a clubes de lectura que non están organizados polo ámbito educativo, porque eso me demostra que esa xente quere ler de verdade. E dame a sensación de que a cultura galega ten unha visión moi clientelar, non a cultura, senón a sociedade galega en xeral. Ten unha percepción clientelar da cultura, no sentido de que dá a sensación de que nós lle estamos rogando ás nosas autoridades que fagan cousas para empezar que é a súa obriga e para seguir que temos dereito a que fagan por nós. Cando a Xunta de Galicia leva escritoras ou escritores a unha feira do libro, non nos leva como un acto propagandístico da Xunta de Galicia, os leva porque supostamente é a súa obriga e os leva porque supostamente deben promover no exterior a lingua e a literatura galegas. E iso está no Estatuto de Autonomía, non está no ADN de ningún partido político, non? E a mí dá má sensación... O que pasa que aquí parece que moitas veces tamén se mezcla, non? Ou hai quen pretende mezclar política, lingua, literatura política, e nese debate... A política é o todo. A política é a arte de gobernar a convivencia e a lingua e a cultura forman parte desa convivencia. Pero eu creo que deberíamos ir esquecendo que certas cousas son favores que lle debemos á administración. Hai certas cousas que a administración ten que facer e non temos que estarlle arrogando. Eu creo que moitas veces, ás veces pecamos nos mesmos dunha especie de exceso de respeto e de exceso de celo en cuestións que simplemente deberíamos exixir e non sempre nos comportamos con ese nivel de exixencia. Probablemente, se os nosos alumnos e alumnas, se a xente do común vise ese nivel de exixencia en nós mesmos e ese nivel de dar por supostas certas cousas, probablemente cambiarían certas actitudes tamén en centros educativos, en asociacións de pais e nais, etcétera, etcétera. Dá a sensación de que é unha obriga que rogamos en lugar de unha obriga que nos deberíamos impor a nos mesmos. É un tanto por cento que a veces hai que cumprir, parece, non? Sí. Non, simplemente quería dicir, para aclarar un pouco o tema do sistema educativo, eu me moví moito no sistema educativo e loitei moitísimo por moitas destas cousas, non o centro única exclusivamente no sistema educativo, nin creo que ademais deba ser, pero que o que quero dicir é que dende aí se pode partir cando realmente hai unha convicción de que as cousas, como ti dis, son un pouco nosas e que realmente hai que levarlas adiante. Sí, eu estou totalmente de acordo. Eu dicen sempre que a literatura infantil e juvenil, concretamente, que dependía en exceso do sistema educativo, que dependía en exceso, que se normalizaría a lectura e a literatura infantil e juvenil cando non dependese tanto do sistema educativo, porque hai xente que comprarlle a seu fillo o libro que lle mandan no colexo creen que xa está, e é todo moito máis complexo. A iso me refería, non que o sistema educativo, quero dicir... Esa non digamos a chamada literatura para adultos, non? Quero dicir, porque ainda ten un certo sentido que a literatura infantil e juvenil estea amparada polo propio sistema educativo, porque oxalá todos os centros funcionasen como espazos de animación á lectura, pero hai que dar un paso máis, pero hai que dar un paso, efectivamente, hai que dar un paso máis, pero claro, o triste tamén é cando vemos que as chamadas novelas para adultos se leen tamén no sistema educativo e parece que dependen dese ámbito, non é que dependan absolutamente, pero todos temos a sensación de que é unha canle de entrada que non podemos evitar. E que non se dé ese salto que ten que haber. O que pasa é que eso non é específico do caso galego. Non, estos días saía vin en Twitter o listado dos 10 libros máis lidos no sistema educativo norteamericano, que é moi diferente en cada un dos estados. Por suposto, Macbeth era a obra que levaba a cabeza, non? E iso tamén sucede no sistema educativo galego, e iso tamén sucede no sistema educativo español, é dicir, que sería de algúns autores españoles se foran incluso contemporáneos, e se foran suprimidos das lecturas obligatorias de segundo de bacharelato. Nós temos un certo complexo sobre o papel do noso sistema educativo, porque indudablemente é o que está correxindo, ou é unha das posibilidades que tiñemos para correxir unha situación sociolingüística que non está normalizada. Iso non quere decir, e estou totalmente de acordo co que expresou agora Inma, da necesidade de corresponsabilizarnos sobre o futuro do idioma e sobre o futuro do propio sector da edición cada un de nós. É curioso que cando debatimos o 17 de maio que moitas veces dentro do sector
promovemos que sexa unha festa, digamos, cultural, pero non laboral, inmediatamente aparece un criterio que yo expresar os responsables da Academia Galega de que país ten unha festa que homenaxea a súa propia lingua, que eso debíamos de sentirnos, orgullarnos desa cuestión, e non lles falta razón. Así que... Seguro que habería outras datas, non? O Día de Rosalía ou así, o poderíamos cambiar. A ver, por darvos a razón a todos e establecer tamén un matiz, non? Evidentemente o papel do sistema educativo é crucial dende o convencemento, como ti dixe, non como algo ritual, non? Pero o que temos que conseguir, e aí estou con Inma, hai que sacalo, digamos, imbricalo en toda a sociedade, é o compromiso de despois, é dicir, temos moita rapazada que lee os libros de Antonio ou de outros autores de literatura infantil e juvenil, gozan deles e gozan, polo tanto, literatura en galego, pero cando abandonan a obrigatoriedade, os que siguen sendo lectores pasanse inmediatamente ao castelán, non? É dicir, porque parece como que é de máis calidade ou algo polo estilo, está como sometido dentro da sociedade. Mais triste cando, ao final, o que decía Antonio, un acaba lendo un libro dun autor galego e o lee en castelán, non? Obviamente, sí, non? De feito, os que, bueno, son autoras traducidas, como é o caso de Inma, de súpeto incluso parece que hai medios de comunicación de aquí que reaccionan, non? E non che fan moito caso mentre está explicando en galego, de repente está explicando xa en castelán e se hai que ir a falar con esta muller e facerlle unha entrevista. É dicir, a cuestión é social e no fondo é un topicazo que ten que ver coa falta de orgullo propio que temos ao respecto do noso. Calquera vería terrible que Inditex entrase en números vermellos, ou calquera vería terrible que, non sei, que determinados sectores económicos estratégicos que son puntuais fosen abaixo. Sin embargo, o común da sociedade, antes falaba os dirigentes, o común da sociedade non ve como unha tragedia nada do que aquí estamos falando, non o ve como unha tragedia. Se é unha tragedia, e é unha tragedia que o Celta de Vigo lle vaya mal, e aquí ilustres futboleiros que me poden disfar por isto, pero que desaparecese, por exemplo, Galaxia, co que supón Galaxia, imagínate, non? Cantas manifestacións veríamos na rúa se Galaxia dixese teño que pechar? Pois seguramente ningunha, ou polo menos nin o 1% dos que se fan 9 horas para ir a Cataluña a pegar berros para que non poidan decidir, por exemplo. Cando falas de que é unha corresponsabilidade de todo, obviamente tamén dos medios de comunicación e os nomeadamente os medios de comunicación públicos, ¿no? Que son os que pagamos todos, aínda que todos temos responsabilidade en isto, e tamén ás veces penso as propias editoriais, porque todos fornecemos, todos alentamos como unha pequena elite, non? De que acaba de sacar Dan Brown ou Ken Follett ou Javier Marías, por decir algún superventas español, bueno, Javier Marías ten un nivel tamén tal, pero e parece que nos quedamos en 3-4 nomes que cando publican, tamén pasa no cine, entón si se vende, pero como que desapareceu unha clase media, como que ninguén se preocupa de outros autores que tendo un nivel extraordinario dificilmente chegan ao público, porque o público tampouco recibe ningún input, non recibe ninguna noticia da súa existencia, non? E iso culpa tamén de todos, non? Falábamos antes da escola, pero a responsabilidade é de todos, non? De unha vez que abandonas a escola, parece que ninguén colle ese testigo, non? Bueno, eu creo que a nivel medios de comunicación, sinceramente, a literatura está bastante invisibilizada. E se falamos de literatura infantil e juvenil, moito máis. Ainda hai xente que segue pensando que os que escribimos para nenos e nenas que somos escritores de segunda categoría. Eu xa non entro nesas discusións porque me parecen ridículas, pero ainda hai xente que o pensa. Entón, é moi importante a visibilidade, pero non cando unha acada un premio. Eu, por exemplo, agora neste premio estou moi contento, por min evidentemente, pero sobre todo pola poesía na escola. Porque levo máis de 30 anos loitando por ela, pero realmente nos medios de comunicación que sai? Pois que Antonio García Teijeiro gañou un premio tal. Dicir, se fala de trayectoria e tal, pero quen seguiu esa trayectoria? Miña como a outra xente, Elena Villar Janeiro, Ana María Fernández, Fran Alonso, moitísima xente que leva moitos anos traballando a prole todo iso. Non hai, e todo parte, eu penso do mesmo, todo parte desa sensibilidade, e dese estar moi orgulloso do noso. Tampouco pasa en castelán, pero que a mí non me importa, a mí que me importa é o que pasa aquí. E efectivamente, moitos alumnos, eu teño alumnos que saíron da ESO, e quedo coa satisfacción de que a mellor algún día, porque saíron felices escribindo e dicindo poemas en voz alta, etc., polo menos xa non teñen esa barreira contra a poesía ou coa poesía que ten moitos adultos, sino que realmente a esperanza que me queda
e que algunha vez eles abran un libro de poesía ou un libro de narrativa, pero aí está, nese paso é moi importante, e os medios de comunicación deberían ser moito máis, en ese sentido, moito máis coherentes con algo que debe estar aí, porque desgraciadamente, e non nos esquezamos, o que non sae nos medios ás veces non existe. Non existe. Eu non sei se algún incluso ten descoberto estes días que o galego ten máis de 800 anos, por exemplo, polo tema do pergamiño Vindel, non, desta exposición, e se pensades que feitos como este servirán para algo, servirán para que a xente teña máis amor do seu, servirán para fomentar algo, non digo que mañan vai haber máis lectores, nem moito menos, pero sí para cambiar conciencias, que parece que é o de que estamos falando, non, de que hai, de que queremos pouco o noso, e de que cambiando iso igual cambiamos un pouco todo o demais, non sei. Bueno, pareceme estupenda a exposición que se fixo e eu son filóloga galega, co cal para min que todo o mundo poida ver o pergamiño Vindel con todo o que iso significa de emocionante, non, para todos nos pareceme estupendo. O que pasa é que creo que un dos nosos problemas é unha excesiva patrimonialización, non, de todo o que supón a cultura. Todo parece que ten valor porque é pasado, pero a cultura se promove no sentido dinámico das cousas, non? Entón, pois todo está ben e todo hai que facelo, pero a lingua alemá se conforma como lingua de cultura no século XVIII e creo que ninguén dubida da súa importancia actual como espazo cultural, como mercado literario, etc. Non? Eles non necesitan estar permanentemente justificándose con que hai un background de textos medievais, non? Que o teñen. Pero, por que nos sí? Non? Creo que nos deberíamos estar dicindo, é que desde Martín Codax ata hoxe, o único que pasamos foi problemas e aquí estamos, algúns de nós gañando o Premio Nacional de Literatura, que parece que é moi fácil, non? E non é tan fácil. É especialmente difícil procedendo precisamente dunha cultura menor e minorizada como a nosa. O reitor da Universidade de Vigo, Salustiano Mato, dicindo que a pesar de todo isto demostraba, no, que logo de 800 anos de moitas dificultades todavía sobrevivíamos como pueblo, no, como pobo, como un ente que ten algo de seu que é o idioma, no, decía. Isto tamén reflicte iso, no, que somos un pobo que soubo resistir, pero que ten pasado moitísimas cousas, non? Sí, sin embargo, agora a situación é un pouco distinta, non? Claro que sí, a lingua sobreviviu en épocas moi terribles ademais, e sobreviviu no pobo máis humilde, non? E máis minorizado a todos os niveis. Sin embargo, agora a situación é un pouco diferente, non? É o famoso fenómeno da globalización, é dicir, antes a presión que podía soportar o galego ou a invisibilidade viñalle só polo castelán. Neste momento a globalización está a facer, o famoso fenómeno este da xentrificación, non? Penso que se está empezando a dar tamén a nivel lingüístico. Entón, volvendo ao tema da pregunta, é moi emocionante ver o pergamiño Vindel, onde 3 dos 4 que estamos nesta mesa podémolo ver, é moi emocionante velo, pero eu creo que o que di Mate en todo o sentido do mundo. É fermoso saber que hai 800 anos xa se estaba a escribir en galego, pero a min apeteceme moito máis esa visión dinámica da lingua no día a día, non? Creo que tamén é moi interesante que a economía, o mundo da economía, asuma o galego tamén como algo de seu, non? Por contar unha anécdota moi rápida, hai 2 anos nun encontro de empresarios de éxito de Vigo que me convidaron, misteriosamente a mí me convidaron, e fun ali, e todos os empresarios ian contando o seu caso de éxito en perfecto castellano, e un empresario catalán convidado leu un texto en galego con grandes dificultades para explicar o caso. Entón, claro, eu foille dar as grazas no momento do café e el dixo que non entendía porque os empresarios galegos non tomaban o galego como propio, dicía, porque se ti faz colchóns e o explicas igual que un de Toledo ou igual que de Badaxoz, como te distingues? E aí está o caso, non vamos a hacer publicidade, que estamos en televisión, de certa empresa de telefonía que ten unha consonante como nome, hasta aí todas as pistas, que dende o primeiro instante, sen complexos, optou polo galego como comunicación e foi un caso moi exitoso, non? Entón, e agora está en manos vascas. Bueno, ahora pero estas cosas... Pero manteñen iso. Curiosamente, onde fora son os que manteñen. Chamo a atención ao cliente, a min aténdeme en galego por defecto. Me din que si quero castelán, que prema non sei que botón, non? Bueno, eso é de verdade un exemplo do pouco que hai, non? Para poder dicilo, é que ben pouco hai, non? Neses casos. Pero un caso moi exitoso, non? Por que non se pode facer así? E a percepción social, os futbolistas, non? Creo que no Celta hai un xogador que se expresa habitualmente en galego e os medios de comunicación escritos vai quedar fatal que diga isto, pero traducen as súas palabras ao castelán. Sí.
cousa que a mí me costa entender. Si falase búlgaro, eu agradezo a traducción, pero sendo de Catoira... Bueno, deixémoslo aquí, vimos a publicidade e volvemos enseguida en apenas 3-4 minutos.